Ben, falando do proceso das caixas, non habería, en principio, nada que decir, máis que anunciar o meu apoio a esta proposición non de lei, se pudera ter a mínima esperanza de que o Partido Popular estivese disposto a facer luz sobre o que ocorreu coas caixas galegas e co aforro dos galegos e das galegas. Pero non podo creer a estas alturas que o Partido Popular vai a consentir reabrir a comisión de investigación que eles mesmos mataron de inanición. A cidadanía ten o convencemento de que o espolio das entidades sociais de aforro non se fixo só dentro do interior das caixas. Nos primeiros anos do século alentáronas a actuar como bancos e a desviarse dos seus fins xenuínos para os que naceran. Moi axiña, as medidas de solvencia comenzaron a mudar, pero sempre con maior exixencia para as caixas que para os bancos. Por iso, para saber que nos roubou o aforro galego, débese buscar os responsables políticos da voadura deliberada do sistema financeiro galego. Compre saber por que se deixou escapar a oportunidade de adquirir para as galegas e galegos o banco resultante da desfeita das caixas que no primeiro ano, como decía o voceiro do BNG, se adeu máis beneficio co que costou e que, ademais, vai ser pagado en cómodos prazos. A desaparición das caixas galegas e a súa posterior bancarización e privatización a prezo de saldo merecen, por xustiza social e por ética política, unha investigación parlamentar que aclare o sucedido cunha institución que os galegos e galegas considerábamos como algo propio. Un responsable directo sería o Banco de España, que é quen tiña encomendada a labor de inspección. Para tapar este espolio, os estados financieros estaban repletos de trampas contables. O acordo de fusión de Caixa Galicia con Caixa Nova en 2010, co visto bo da Xunta de Galiza, tomouse en base a unhas contabilidades que non reflectían a situación real. A solución que adoptaron os xestores das caixas foi comercializar masivamente produtos financeiros abusivos como obligacións subordinadas e participacións preferentes que computaban como capital de calidade nas ruinosas contas das caixas, pero que atrapaba a perpetuidade os aforros dos consumidores. Máis alá das actuacións penais concretas, é evidente que o feito de que máis do 50% do sistema financeiro dun país se arruine en medio de falsedades e abusos aos seus clientes exixiría unha investigación política no Parlamento. Isto significa analizar en profundidade as causas deste debacle, os fallos da regulación, o funcionamento e papel dos organismos reguladores como o Banco de España e a CNMV e o papel da Xunta. Nova Caixa Galicia converteuse en Nova Galicia Banco, entidad creada gracias ao diñeiro inxectado polo FROP, algo máis de 9.000 millóns de euros en diñeiro líquido, máis outros 7.000 millóns en avais. A oferta de Banesco foi de 1.003 millóns de euros para facerse coa entidade resultante da fusión. Algo máis de 8.000 millóns pasaron a engordar o déficit público. 8.000 millóns que o Partido Popular non quere investigar porque os galegos e galegas e o resto dos habitantes do Estado español teñen que pagar estos 8.000 millóns. En xullo de 2012 abriuse a investigación por parte da Fiscalía Anticorrupción sobre as indenizacións e pensións cobradas por altos cargos de Nova Galicia Banco. A Audiencia Nacional condenou a antigua cúpula de Nova Caixa Galicia polos casos de indenizacións millonarias a José Luis Prego, Gregorio Gorriarán e Óscar Rodríguez Estrada como autores dun delito de administración desleal e a Julio Fernández Galloso e Ricardo Pradas como cooperadores necesarios. A pena para cada un deles é de 2 anos de prisión, a devolución das cantidades, que non deberon cobrar, é unha multa de 75.000 euros e inhabilitación para traballar no sector financeiro. O fallo insiste en que dispuseron fraudulentamente dos bens da entidade, vulnerando deliberadamente, e leo textual, a legislación comunitaria española sobre remuneracións de altos directivos, tendo en conta a cantidade estaba participada polo Estado mediante a correspondente aportación de diñeiro público. Polo tanto, creo que hai argumentos de sobra que justifican a reapertura desta comisión de investigación, a non ser que o Partido Popular estea metido no lío e teña algo que tapar. Se non teñen nada que tapar, abran a comisión de investigación. Gracias.